E por que non? Con Carlos Tresandí. 11 de setembro comezamos nos a unhas horas moi malas medio dormidos. Fixemos o programa e non saiu tan mal. Volvimos a semana e así 20 máis. Pois son 20 programas son. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. David Augusto está sempre na produción. O Alejandro Pineda e o play o stop. Fernando Requerres é sempre ao final. E como son que manda decidín cantar. Pois son 20 programas son. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. Estivo Víctor Grande e David Amor. De a Campos Grande dice os monolios dom. Rodrigo Vázquez, Marcos, Pepe Capelán. E ata Lucía Regueiro viu nos visitar. Pois son 20 programas son. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. All right, el guitar. Sabede que isto non fixo máis que empezar. Pois Carmen Cande ven para a semana. E ainda que hoxe fai a súa última aparición, hoxe o temos son grande Gargo Osvaldo Digón. Pois son Ei que son 20 programas, amigos. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non todos. 20 cumpre porque non todos. 20 cumpre por... Cantos cumpre? All right, 20. É unha gran celebración, é unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. 20, 20, 20, 20, 20 cumpre porque non. 20, 20, 20, 20 cumpre porque non. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. 20, 20, 20, 20, 20 cumpre porque non. 20, 20, 20, 20, 20 cumpre porque non. É unha gran celebración. Pois 20 cumpre porque non. Fernando Requerre a guitarra. Que longo non. Dos. Eu digo 20, os decidese por que non, 20! 20! E por que non? Ah! Vinte, 20, cumpre por que non? É unha gran celebración. Pois 20 cumpre por que non?